separa así, que se grabo vos os dous. Coméntame como foi o valor a mo rally, como foi o rally para vos. Pois nada, un debut máis soñado imposible, cun coche moi moi difícil. É un rally imposible de zonas sucias, zonas húmedas, pero bueno. Nada, ahora disfrutalo toda a noite.